El siguiente es un espacio contratado. Radio Oriental no se responsabiliza por opiniones vertidas por conductores y entrevistados. Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, benvidos a Sempre en Galicia en esta mañanciña fría, Ana? Ai, moi fría, 10 graus. 10 graus, sí, 10 graus de humedade e ten un 99% de humedade. Pola tarde poden caer unhas pingueiriñas. Esperemos que non. Veremos. Veremos. Que non, así. En Santiago de Compostela, 24 grados. Ai, sol radiante en Santiago. Sí. Ahí sí que divina nosa Galicia. Vamos a empezar. O pasado martes 17 tuvo lugar na Coruña un homenaxe de reconocemento ao escritor, articulista, poeta e activista cultural e amigo, sobre todo, Xosé María Monterroso de Besa, por parte das principales institucións culturais da Coruña, entre elas a Asociación Cultural Alexandre Bóveda. Vamos a compartir con vostedes este Laudatio Honoris que o poeta Miguel Anxo Fernán Bello publicou na prensa galega fai uns días, e di así: Ten toda a razón do mundo Enrique Rabuñal cando afirma nun artigo de opinión, aínda palpitante, que José María Monterroso de Besa é unha das figuras máis sobranceiras e queridas da cultura galega do último medio século. Para min, sen dúbida, talmente así é. E así ficou demostrado na homenaxe fermosa e multitudinaria que se lle acaba de tributar na cidade da Coruña, onde naceu o noso amigo, alá no mes de novembro do ano 1944, estando xa que logo a piques de cumprir os 80 anos. Poeta, ensaísta e activista cultural, Monterroso de Besa foi figura fundamental da coruñesa Asociación Cultural O Facho, e non esquezo a Manuel Caamaño e a Xaquín Villar Calvo, pois tamén tiven o privilexio de convivir con eles. Unha entidade cultural galeguista, pioneira entre nós, fundada no ano 1963, xusto cando o franquismo, uns meses antes, asasinara habilmente ao dirixente comunista Julián Grimau despois dun xuízo político carente de garantías. Con Monterroso de Besa e con Xaquín Villar Calvo,
amigo este xa tristemente falecido e para min inesquecível, descubrín eu, aínda adolescente, o activismo cultural e político galego, pois Monterroso, funcionario naquela altura da Facenda coruñesa, militaba, e velaí tamén a Manuel Caamaño no Partido Socialista Galego de Xosé Manuel Beiras, mais a min tamén me unía e me segue a unir a Monterroso de Besa a poesía. No ano 1979, publica Monterroso en Edicións do Castro un libro de poemas titulado Nau enfeitizada, a súa terceira entrega poética até o momento. E foi este un libro que eu lín e relín, sendo como era, ademais, unha homenaxe lírica á cidade da Coruña. Anos despois, xa eu como editor, tiraríalle do prelo un novo libro de poemas a Monterroso, Aquela luz. Mais temos que lembrar tamén a Monterroso de Besa como participante nas edicións do grupo coruñés de Amor e Desamor, que chegou a publicar con notabilísimo éxito 2 tomos antolóxicos de poetas coruñeses nos anos 1984 e 1985. Rabuñal define a Monterroso como culto, xeneroso, humilde e cordial, e acerta plenamente. Eu tamén valoro en primeiro plano o Monterroso historiador, erudito en diferentes materiais, exixente máximo na documentación, e serio e rigoroso nas súas achegas, que acaban por ser entotadas todas elas fundamentais. No ano 1986 foi Premio de Ensaio Xesús Canaval do Patronato da Cultura Galega de Montevideo pola obra A emigración en Castelao. Longa vida ao noso amigo. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo, porque non digan teus pais que de amor este pretendo. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente, e non chego do dicir o que o meu corazón sente. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente. Neste lugarín pequeno, amores hei de encontrar, ou no pico, ou no fondo, ou no medio do lugar. Neste lugarín pequeno, amores hei de encontrar. Pola lúa, saudades, polas estrelas do céu, memorias que te regales. Polo sol mandoche cartas, pola lúa, saudades.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, tal e como lle comentamos ao principio do noso programa, o pasado martes 17, no local do Circo de Artesáns de A Coruña, de larga historia, casi 200 anos de vida, ten esta institución da que formou parte, entre outros, Antón Vilar Ponte. Ali levouse a cabo un acto de recoñecemento a Xosé María Monterroso de Besa, noso querido Monterroso de Besa. O acto foi organizado por reconocidos escritores e poetas galegos como Ciro López, Felipe Senén ou Pura Tejelo. É unha larga cantidad de amigos e asociacións culturais que non quixeron ser alleos a este homenaxe, como tampouco quere ser alleo o noso programa Sempre en Galicia nin o Patronato da Cultura Galega. Dende aquí sentímonos un pouquiño cómplices de todo isto que se lle aconteceu a Monterroso de Besa, porque todo o que lle pasa a Monterroso de Besa tamén é un pouquiño o que nos pasa a todos os seus amigos. Vamos hasta a Bella Marineda, porque alá está na Coruña Xosé María Monterroso. Monterroso, moi bons días. Bons días, Toni, un gusto estar falando con Bosco, xa falei con Ana antes. Bueno, fai moito frío en Montevideo, como está a Coruña? Bueno, aquí alrededor dos 20 graus, dependendo de que vayas polo sol ou pola sombra, claro. Monterroso, como se dá isto de homenaxe? Mira, isto foi unha cuestión de amigos con unha generosidade nunca agardada, porque realmente superou todas as expectativas. Xa viña un pouco preparado desde o ano pasado, pero claro, tiñan que esperar que estivese na Coruña a partir de abril. Por fin callou nestas datas. Realmente a argallanta foi Puri Tejelo, a poeta, que, bueno, en certa maneira quedou como sentiuse deudora miña por aquela cousa de que eu a chegar ao día da poesía do patronato. Nada máis lonxe, porque eu fixen iso dunha maneira totalmente desinteresada. A Maribel gustoulle a poesía, todos cadraron que era unha grande poeta. Pasou un par de anos ou tres e, bueno, ela tiña esa idea e conseguiu ao seu redor moita, digamos, colaboración. Ela foi a mantenedora do acto e logo, como ben dixeches, Ciro López, o grande debuxante clásico xa da Coruña, de Galicia. E logo estaba Aurora Marco, unha muller excepcional, que veu desde Compostela. Estaba Luis Pérez, que estivo aí en Montevideo, sí, dando cursos de galego hai 30 anos. E logo estaba Felipe Senén, que é o presidente da Asociación de Amigos dos Museos de Galicia, que ten o seu local chamado Porta Sártabras en plena cidade bella, con unha grande actividade cultural, e a todo isto arroupado por estas institucións culturais galegas que radican na Coruña. Parece que sintes un pouco que che tocan o corazón, verdad? Con estas cousas que foi propostas por amigos a outro amigo, verdad? Sí, realmente o que eu non sabía que cara poñer nin que dicir nun acto así, porque realmente me sentín totalmente superado polo cariño e polas cousas boas que dixeron de min, que en momentos parecía que non falaban de outra persoa, non? Realmente o que lles dixen eu era que o que eu salientaba neste acto era que un grupo de intelectuais de primeira liña reparasen nun suposto intelectual de liña media, o cal é un homenaxe dos de enriba aos do medio ou aos de abaixo. Eso valórase doblemente, non? Porque realmente eles, como decía tamén eu,
hai moita xente no meu lugar que puido ter unha homenaxe semellante. Claro. Ben, eu considereme un pouco representante de toda esa xente que leva anos loitando nun segundo plano pola nosa cultura. Tal vez no meu caso tamén tivo algunha forza o feito de estar conectado co Uruguai, cos galegos de Montevideo maiormente. Iso tal vez marcou unha diferencia, non? Monterroso, mirando as redes sociais, as fotos das redes sociais, vese unha cantidade enorme de xente. Poucas veces se dá que un acto cultural de esta envergadura teña tanta xente como se ve aí no Circo de Artesáns da Coruña. Sí, realmente eu fui o primeiro sorprendido, incluso a organización, porque eu calculaba sobre 100 e dime que puderon ser sobre 150. Eso realmente é unha cousa nunca vista, a non ser que veñan figuras de España, de Madrid, como estaba ese mesmo día Vilamatas, un recoñecido novelista catalán. Quero dicir que cando ven xente de fora, a xente acude máis porque normalmente son nomes moi coñecidos a nivel estatal. Pero para unha figuriña daqui de local non é normal que haxa tanta xente, desde logo. Non sei se nos lemos hoxe un editorial de Miguel Anxo Fernambello, o poeta de Cospeito, publicado no Progreso de Lugo. Non sei se do teu conocemento, pero nos pasámoslo hoxe como editorial. Miguel Anxo Fernambello fala verdadeiras maravillas do teu comportamento como persoa e como poeta. Que che pareceu se o leeches ese artigo de El Progreso de Lugo? Sí, foi un dos 4 que saíron que teño a noticia eu, porque tamén en La Opinión de A Coruña e tamén en Praza Pública, este xornal digital que ten xa unha larga trayectoria. Pois o de Miguel Anxo tamén teño que decir que é un amigo de hai 40 anos, ele era, como ben dixo, casi un adolescente cando se chegou a nós. E todo iso, pois, eu escoiteino agora na audición novamente, e todo iso me embarga porque aínda estou nunha nube, porque me parece mentira, realmente non acabo de entender por que me escolleron a min para este precioso evento que nunca agradecerei o suficiente, non? Eu digolles que non é gratitude eterna, porque eu non creo moito na eternidade, pero sí gratitude de por vida, eso está clarísimo. Monterroso, capaz que tuvo moito que ver a túa actitude e a túa actividade no facho, non? Sí, claro, aquí na Coruña era... Eu sempre dixen que a miña presenza no facho por 15 anos aproximadamente, pois foi unha cousa de retroalimentación. Eu traballei con compañeiros, por suposto, cos equipos sucesivos a prol do facho, da cultura, pero o facho tamén me fixo coñecido a min aquí na Coruña, claro, e pouco máis fora da Coruña, non? E logo, como se salientou ali, eu comuniqueime co facho no ano 73, a miña volta de Montevideo de estar con vos, co patronato, que me fixera 3 encargas. Claro. Falar con Luis Xoane, falar con Manuel Espiña e acudir á Agrupación Cultural ao Facho. Entón, sempre volto ao mesmo. En Montevideo está a miña raíz galeguista. Claro, claro. Eu supón, Monterroso, que aí en ese acto, no momento de dicir unhas palabras, o teu corazón tamén estaba en Montevideo, non? Por suposto que sí, por suposto que sí. Eu sempre, xa ves que Miguel Anxo destaca o tema do libro sobre Castelao, que foi premiado aí, pero tamén habería que destacar a Vieira de Prata do Patronato, que tamén me encheu de emoción, é unha cousa de un grande privilexio, non? Monterroso, temos xa Letras Galegas 2026, Begoña Camaño. Como che caiu isto? Porque había moitas propostas, Labarta Pose, Gonzalo Garcés, Neira Vilas. Sí, realmente sempre hai varias propostas. Sempre sorprende, non? Sí, porque eu esta persoa prácticamente non a coñezo, porque claro, primeiro, morreu nova con 50 anos. 50, sí. Segundo, estaba en Vigo, hai unha grande incomunicación xa
proverbial entre as vilas de Galiza por máis que nada por os medios de comunicación que claro, tiran esas edicións locais. era muller de radio, non? Era claro, muller de radio. Sí, é unha muller loitadora polos dereitos tamén, non? Pero non coñezo a súa obra literaria. Entón, bueno, será unha ocasión espléndida para coñecela. É bo claro, que se lembre figuras que están algo esquecidas, non? Claro, Sempre é bo iso. Agora, por suposto, Neira Vilas, que dicir, non? Que non se saiba, o propio Labarta Pose, claro, o propio González Garcés, que sempre, afortunadamente, en Galicia estamos moi ben surtidos de xente ilustre e de xente que merece ser lembrada desta maneira, non? Eu recordo perfectamente a González Garcés cando estuvo aquí na audición Sempre en Galicia, que fixo unha visita a Montevideo, traballaba daquela na Voz de Galicia, tiña uns artículos na Voz de Galicia, pero bueno, todos son, como ti dices, merecedores destas letras. Tampouco eu conozco a Begoña Camaño, sei que era unha muller de radio, unha feminista, pero ten 2 libros publicados, nada máis, aparte de artículos, non? Sí. Probablemente agora, como ten pasado noutras ocasións, publiquen cosas inéditas dela, claro, que non? Sí. Claro. Sería a mellor ocasión para iso, non? Bueno, estamos no San Xoán, mañán a Coruña vístese de lume, non? Claro, aquí é festa local, ademais, entón agora eu sempre comparo o Iemanjá da Praia Ramírez co San Xoán da Praia de Riazor, non? Porque son esas lumeiras que prenden de moi diferente, digamos, orixe, de moi diferente realización, pero teñen algo en común, porque o San Xoán de décadas a esta parte sempre se celebra onde hai praia, pois na praia, non? En contacto co mar. Monterroso, unha última pregunta. Compromete un pouquiño o poeta, o escritor, o traballador da cultura galega estes homenaxes? Comprométente en algo? Non, porque a miña carreira xa foi. Realmente, eu xa fixen todo o que tiñe que facer, incluso no eido de investigador genealóxico ou no tema dos apelidos. Sempre digo, bueno, este é o último libro, sempre aparece algunha cousa que me piden ou que se me ocurre. Eu sempre estou activo co tema de escribir, pero deixei un pouco da investigación, pero xa che digo, xa o meu compromiso xa está selado, xa pouco máis podo facer a esta altura da vida, non? Bueno, foi todo o que quería falar contigo, que toda a xente está a expectativa de como foi ese acto. Aquí moita xente chamábame para decirme Toni, mira que cousa boa que lle fixeran a Monterroso este homenaxe na Coruña, os centros institucionais da Coruña. E nós, desde logo, desde aquí, aplaudimos esa idea, porque entendemos que mereces eso e moitísimo máis, non só polo que fixeches por Galicia aí, senón polo que fixeches por Galicia desde aquí. Moitísimas gracias, querido amigo, e un abrazo moi forte de todos nós, Somente quero engadir que recibí unha mensaxe especial a través de Aurora Marco de Carmen Lorenzo, de Carmiña Díaz e de Consuelo Cabo, aparte da carta fermosa que mandou o patronato. Bueno, quero tamén insistir en que tamén aí teño moi vos amigos, como sodes vos todos, e sempre quedo eu devedor de todos vos. Unha aperta moi grande. Igual para ti. Vamos a dedicar esta canción, esta canción que di Miña Terra Galega da Estaró. Que tento o sol, que tente o ceo azul, que tente o ser que garda tanta luz, que tes no teu corazón, miña terra galega, que cando hai alba chega, síntome preso do teu esplendor. Quen foi o pintor que uniu co seu pincel toda unha cor
paisaxe. Quen puso na tua liñaxe a vida errante do afiador. Soia despois do crear o que ten esta terra que me deu nacer. Soia despois do poñer a cor e a luz que en Galicia se ve. Bueno, vamos agora a facer un recorrido polas noticias que nos chegan de Galicia. Ana, estamos tan acostumbrados ao frío e á choiva que cando chega unha ola de calor en Galicia todos nos asustamos. Pois é o que ten estar en distintos hemisferios. Claro, claro. Preocupa así a ola de calor que estivo sofrindo Galicia por estes días. As temperaturas chegaron preto dos 40 graus en zonas das provincias de Ourense e Pontevedra. E isto motivou a Xunta a poñer en práctica unha alerta de nivel 1 polas altas temperaturas. Claro, debido aos incendios sobre todo, verdad? Debido sí, pero aos problemas... tamén claro, o impacto saúde, sobre a saúde das persoas. Bueno, temos esta outra. Un robot podería viaxar aos pementos de Padrón. Vixiar. Isto é moi curioso, porque mira, os alumnos do Instituto de Educación Secundaria de Valga deseñaron un robot que permitirá controlar as condicións do cultivo dos pementos de Padrón. O robot posúe sensores de temperatura e humidade, pode detectar plagas, avisar cando as plantas requiren ser regadas, avisar cando é o mellor momento para a colleita. E isto permitirá cultivar os pementos fora de estación. É dicir, podes ter pementos de Padrón todo o ano. Mira que ben, e así ¿no? dispoñer dos pementos en datas nas que antes non tiñas a posibilidade. Claro. Bueno, otorgaron as medallas Castelao, non? Sí, foron anunciados os galardoados coa medalla Castelao 2025. Unha alta distinción que outorga, é unha distinción que outorga o goberno galego a persoalidades ou institucións tamén, pode ser, que destacan polo seu labor no campo tanto artístico como literario, deportivo, económico ou intelectual. Bueno, nos en Montevideo conta con 2 medallas Castelao, eh? A ver, a quen se lle dou por estes premios? Pois este ano foron premiados o grupo musical Luar na Lubre, como embaixadores da música galega a nivel internacional. Isto coincide, este premio, co seu 40 aniversario. Tamén foi premiado Víctor Freixanes, docente e escritor que destacaron con unha das voces máis importantes da literatura galega das últimas décadas. No eido empresarial foi premiado Emilio Pérez Nieto, presidente honorífico do Grupo Pérez Rumbao do campo da automoción. E a doutora Rosa Rodríguez Álvarez, xubilada despois de 35 anos de traballo, foi galardoada en representación dos médicos de atención primaria de Galicia como exemplo de dedicación e constancia. E por último foi recoñecida coa medalla Castelao a Asociación Galega de Esclerose Lateral Amiotrófica pola súa contribución de esta asociación a mellorar a calidade de vida
dos pacientes que sofren esta enfermidade. Actualmente, a asociación apoia a unhas 130 familias en Galicia. A entrega de todas estas medallas será o vindeiro 28 de xuño. Bueno, e agora a noticia de que viñamos falando ao longo Sí. da nosa audición de hoxe, non? O Día das Letras Galegas 2026. Sí, a escritora e xornalista viguesa Begoña Caamaño será a homenaxeada no vindeiro Días das Letras Galegas. Para a súa decisión, a Real Academia Galega tivo en conta non só a súa contribución á cultura galega, senón tamén o seu compromiso coa lingua. Bueno, moita xente dixo, pero é unha muller desconocida. Pois precisamente por iso, para que sexan conocida esta xente que traballou por Galicia e cando se fixo o Día das Letras Galegas Sí. no ano 63. Posiblemente nos vindeiros meses, Claro. de aquí a maio, Claro. estaremos xa escoitando falar moito dela, vendo publicacións, en fin. Bueno, vamos a escoitar Por debaixo da ponte. Direito unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Direito unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Adeus miña laranxiña, como te pos amarela, como te pos amarela. Ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as pernas María, viñas de lavar, viñas de lavar. Agora tamén, por debaixo da ponte da vía do tren, da vía do tren, do ferrocarril, por debaixo da ponte as pernas che vi. Miña nai ciña, como miña nai ninguna. Miña nai ciña, como miña nai ninguna. Que me quentou a cariña, coa caloriña da súa, coa caloriña da súa. Ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as pernas María, viñas de lavar, viñas de lavar. A cara tamén, por debaixo da ponte da vía do tren, da vía do tren, do ferrocarril, por debaixo da ponte as pernas se vi. Direito un limón a rolos, na túa porta parou. Direito un limón a rolos, na túa porta parou. Se o limón quedou prendado, que fará que no tirou? Que fará que no tirou? Ai la lelo, ai la lalo. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta rapaza bonita, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta rapaza bonita, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan. Bueno, vamos agora a facer un recorrido pola colectividade, porque hai moitas noticias poxe, Sí, da delegación da Xunta recordamos que poden solicitarse, están para ser solicitadas 150 becas para cursar estudos de formación técnica de 2 anos de duración que inclúen
prácticas laborais. Poden obter máis información na páxina web www.edu.xunta.es ou tamén na oficiña da Delegación de Montevideo. Recordade que a oficiña da Delegación funciona no horario da mañá exclusivamente, Claro. de 9 a 2 da tarde. Bueno. O prazo de solicitude para estas becas de formación técnica vence o vindeiro 25 de xuño, ou seja, dentro de 3 días. Bueno, Hai despois pouco temos os viaxes a Galicia, non? O programa Reencontros con Galicia 2025. Este programa está dirixido a maiores de 65 anos que non teñan participado nas viaxes desde o 2020 en adiante e que podan valerse por si mesmos. O prazo de presentación tamén vence esta semana, o 27 de xuño. Preferiblemente poden facer a solicitude por vía electrónica ou tamén na oficiña da Delegación da Xunta de Montevideo, que recordamos está na esquina de Maldonado e Río Negro. Claro, claro que sí. Bueno, temos unha noticia para a xente de Bos Aires, non? Sí, porque hai quen escoita a audición desde Bos Aires e pedironnos a difusión desta información. Parece que Xosé Manuel Núñez Seixas anda por Bos Aires, entón o día xoves 26 de xuño, esta semana tamén, o día xoves 26, na legislatura de Buenos Aires, o historiador Xosé Manuel Núñez Seixas, acompañado pola escritora María Rosa Lojo, presentará o seu libro Os inmigrantes imaxinados, a identidade galega na Arxentina. E 2 días despois, o sábado 28, o mesmo Núñez Seixas, na Federación de Asociacións Galegas, dará a conferencia Castelao, emigrante e exiliado. Non sei por que non pasou por Montevideo, verdad? Porque con estas... non sei o Bueno, motivo. eu non tiña noticia de que estaba en Bos Aires ata que recibimos isto, así que non che podo dar máis información, pero Claro. sabemos que esta semana estará ali. Bueno, agora polo patronato que pasa, Ana? Bueno, polo patronato xa rematamos onte coa presentación de Xoán Bonome, a lenda de Xoán Bonome. Tivemos a terceira e última presentación esta vez porque, bueno, había xente que quedara sen ver as dúas veces anteriores. Onte sábado, ao mediodía, presentouse o grupo de danza e pandeireta do patronato que dirixe Lorena Beco no primeiro encontro de coros que tivo lugar no panorámico da Intendencia de Montevideo, no piso 20 Sí, alá arriba, sí. Sí, arriba. Como saldría? Non temos idea. Moi ben, ¿sí? moi ben. Vimos fotos, estivo aparentemente precioso. É moi... a min gustame moito isto de que ten o grupo de Lorena de sair fora do patronato e mostrar o que eles fan tan ben en distintos lugares. Así que, bueno, felicitación, parabéns para Lorena por esta iniciativa de participar deste encontro no panorámico da Intendencia no día sábado onte. Bueno, temos a presentación do libro de Marisa. Bueno, esta semana temos esta actividade importante o día venres, o próximo venres 27 ás 7 da tarde, a presentación do libro de Marisa Barrio, La vida inolvidable, poemas, canciones y relatos. Así que é unha obriga estar sí. todos ali acompañando a Marisa tan querida. Este venres 27 ás 19 horas, presentación do libro entón La vida inolvidable, poemas, canciones y relatos. Ali esperamos vos a todos, o venres 27 a 7 da tarde. Idevos preparando para o que serán todas as actividades do mes de xullo, porque xa estamos a rematar xuño, pero ven xullo, que é o mes de Galicia, cargadísimo de actividades, así que idevos preparando, porque en xullo tedes moitas cousas. Xa comezamos o día 5, cunha queimada no patronato, o día seguinte, domingo 6, a primeira actividade
das que habitualmente se fan no mes de Galicia, que é a do Cemiterio Central. E logo, bueno, xa temos durante o mes distintas cousas. Xa iremos informando. O 5 e o 6 en primeiro termo xa temos actividades. Bueno, pero mentras non hai máis actividades, vamos a escoitar esta foliada de Barroso. No me tengo paxariño, paxariños que alegres cantades polas follas dos loureiros e subides polos amieiros a buscar a raíña do sol. Paxariños que alegres cantades polas follas dos loureiros e subides polos amieiros a buscar a raíña do sol. Tan presumida, si queres casar Rosiña, non seas tan presumida, non te deixes engañar, miña nena, si queres ser pretendida, non te deixes engañar, miña nena, si queres ser pretendida. Aquel paxariño era bonitiño, da ribeira, da beira do Miño, e como lle chaman, chamanlle Pepiño, que bonito nome ten o paxariño. Paxariños que alegres cantades polas follas dos loureiros e subides polos amieiros a buscar a raíña do sol. Paxariños que alegres cantades polas follas dos loureiros subides polos amieiros a buscar a raíña do sol. ¡Ei, cantadeira! Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Antes de pasar ao noso curruncho, queremos dicir que estamos recibindo polo noso teléfono da audición, o 092 001 232, varios saúdos para Monterroso. Queremos dicirlles que ellos faremos chegar a Monterroso. 092 001 232. Exactamente, moi ben. Bueno, agora si vamos co currunchiño que facemos todos os domingos, Sí. En este caso vamos a referirnos ao refraneiro galego, os refráns que se dan en Galicia, Ana. Porque os refráns son unha manifestación da tradición oral habitualmente referidos con intelixencia a situacións prácticas da vida. Son unha síntese da sabiduría popular. Sí, así é.
son enunciados breves habitualmente e consisten en dúas partes que ás veces riman entre sí Polo San Miguel, os figos saben a mel. e outras veces non riman. A mal camiño darse presa. Pero todos Sí. teñen unha mensaxe. Todo ten algo que decir, Todos teñen unha mensaxe. Exacto. Normalmente, a min gustame moito isto de síntese da sabiduría popular. Porque Claro, así é. claro. Bueno, se ben atopamos refráns en todo o mundo, algúns teñen elementos propios dunha determinada cultura. É así que podemos falar dun refraneiro netamente galego. Neste mes de xuño cúmprense anos do nacemento do etnógrafo, historiador e escritor galego Xaquín Lorenzo, coñecido como Xocas, autor xustamente do refraneiro galego. Xocas naceu en Ourense o 23 de xuño de 1907. Foi alumno de Ramón Otero Pedrallo e participou do grupo Nós xunto con Vicente Risco e Florentino Pérez Cuevillas, pero foi tamén parte do Seminario de Estudios Galegos. Faleceu en 1989 e foille dedicado o Día das Letras Galegas no 2004. Dedicou a seu traballo fundamentalmente ao campo da etnografía. Nestes días en que estamos a celebrar o San Xoán, temos tamén moitísimos refráns referidos a esta data do San Xoán, como por exemplo... Polo San Xoán, a sardiña molla o pan. Isto fai referencia ao bo momento no que se atopan as sardiñas para comelas, igual que... A sardiña polo San Xoán sabe ben e unta o pan. E que máis? En San Xoán, a fouce na man. Indica isto que é tempo da colleita, do centeo, de outros cereais tamén, que se fai no verán, comezando a fins do mes de xuño. Outros refráns falan de acontecementos ou actividades que se desenvolven habitualmente na comunidade. A cada porquiño chegalle o seu San Martiño. Isto refírese á matanza do porco que se fai polo San Martiño no mes de novembro. Están tamén os refráns que son consellos ou enseñanzas da vida. Cando un non quere, dous non rifan. Isto é un chamado á calma tan necesario nesta época. Por suposto, tan necesario en estes momentos. Rifar para... Cando dous non queren, non se pelean. Non se pelexan, claro. Cando un sí. non quere, dous non rifan. Exacto. Hai outro, Verana. Pasiño a pasiño faise o camiño. Isto indica que a paciencia e a perseverancia teñen a súa recompensa. Bueno, outro máis? Un polo outro e a casa sen barrer. Cando hai un traballo pendente e ninguén se quere facer cargo. E rematamos este repaso de sabedoría popular do que compartimos unha pequena mostra con este refrán. A carga que con gusto se leva, pouco pesa. Ten razón. Isto quere dicir que cando se fan as cousas que un quere, non se sinte tanto o esforzo. Pois claro que sí. Pois estes foron algúns dos refráns que fan a todo o refraneiro galego, pero sobre todo a estes no mes de San Xoán que estamos por recorrer. Vamos a escoitar agora un tema musical dos Carunchos, a ver. Vouche dicir a verdade, podes falar en galego, é a túa identidade, por iso debes facelo, por iso debes facelo, por iso debes facelo. Vouche dicir a verdade, podes falar en galego. Forma máis natural, podes falar en galego, se aínda non o ves, será porque estás cego, será porque estás cego, será porque estás cego. Da forma máis natural, podes falar en galego.
que chegou ata nós. Podes falar en galego, tamén sería importante que chegara aos nosos nenos, que chegara aos nosos nenos, que chegara aos nosos nenos. Xa que chegou ata nós, podes falar en galego. Arriba que vamos, a Suquita. Simplemente porque noso podes falar en galego. Cada pobo a súa lingua, fai notamente sin medo, fai notamente sin medo, fai notamente sin medo. Simplemente porque noso podes falar en galego. Da igual onde te atopes, podes falar en galego, sexa na praza da vila ou na leira abrindo rego, ou na leira abrindo rego, ou na leira abrindo rego. Da igual onde te atopes, podes falar en galego. Esta terra é distinta, podes falar en galego, dende a terra ata o mar, dende as montañas ao ceo, dende as montañas ao ceo, dende as montañas ao ceo. Como esta terra é distinta, podes falar en galego. Amigos, a historia de Galicia está chea de lendas, de historias, pero moitas veces estas lendas e historias mestúranse unha ca outra e dá lugar a personaxes realmente interesantísimos, como este que vamos a comentar, a Raíña Lupa. Porque son moitas as lendas, como decía antes, que configuran o imaginario colectivo galego e que foron transmitidas de xeración en xeración hasta chegar aos nosos días. A maioría son de ámbito local, outras, polo contrario, esténdense por unha boa parte de toda Galicia. Neste último caso atópase a lenda da Raíña Lupa ou Raíña Loba, un dos personaxes máis significativos da mitoloxía galega e cuxa historia entronca directamente con outro dos relatos máis importantes da nosa cultura e da nosa historia, como é o do traslado a Galicia dos restos do apóstolo Santiago. É precisamente no Códice Calistino, a obra medieval consagrada ao apóstolo, onde aparece a primeira mención á Raíña Lupa. Neste códice cóntase como o apóstolo Santiago morreu como mártir decapitado en Xerusalén por mandato de Herodes. Dous dos seus discípulos, Teodoro e Atanasio, conseguiron roubar o corpo pola noite e trasladárono ao porto de Jaffa, na actual Palestina. Alí colocaron o corpo nunha embarcación de pedra, segundo algunhas versións da lenda, que foi levada pola providencia a través do Mediterráneo ata Galicia. Bueno, según sigue contando o Códice Calistino, que a nave acaba arribando a Ría da Arousa, no actual concello de Padrón, e os discípulos encamiñáronse cara ao interior. Chegaron así ás terras gobernadas por unha muller nobre, pagana, chamada Lupa ou Luparia. Aquel lugar ten sido tradicionalmente identificado como Castro Lupario, o xacemento castrexo situado nos límites dos concellos de Brión e Rois, e cuyos muros son aínda en parte visibles ata hoxe en día. Solicitaron entón a Lupa un lugar onde enterrar o corpo do Santiago e levantar un templo na súa honra. Pero ela esquiva a petición a pesar de mandalos á morte, indicándolle que se dirixisen cara ao norte a Todullo e que lle pedisen axuda ao rei desas terras,
pois el podería axudalos. Ao chegaren os discípulos a Duio, preto de Fisterra, o rei desas terras desconfía dos forasteiros e mándaos encarcerar. Estes conseguen escapar grazas á axuda divina mediante un anxo que lles axudou, fuxindo a través dunha ponte que xurde ao seu paso. Entón, os discípulos retornan outra vez a pedirlle axuda a Lupa, e ela volve novamente a enganalos. Nesta ocasión, mándaos cara ao pico sacro, e dilles que ali hai uns bois mansos da súa propiedade que lles servirán para transportar o corpo do santo e edificar o sepulcro. En canto chegan ao pico sacro, preséntaselles diante un fero dragón que vai sobre eles botando fume. Cando os discípulos fan o sinal da cruz, a besta rebenta pola metade do ventre. Morto o dragón, deciden purificar o monte cos santos óleos e cambianlle o nome de Monte Ilicino polo de Monte Sacro. Bueno, pero non acaban aí esas malvadas trampas da reina Lupa, porque os animales que está a ofrecer non eran bois, senón toros salvaxes. Pero unha vez máis, fronte á señal da cruz, as bestas amansan e baixan a cabeza ante os discípulos volvéndose dóciles. Este poñen os xugos e volven cara ao pazo de Lupa, quen, asombrada ante tal cantidade de milagres, obrados pola comitiva de Santiago, solicita bautizarse para convertirse ao cristianismo e prétalles finalmente axuda, ademais de felicitarlle a construción do sepulcro do apóstol, no lugar onde habería de permanecer oculto durante varios centos de anos, o bosque Libredón, que anos máis tarde originaría a actual Compostela. De camiño ao devandito sepulcro, os bois, sedentos, detéñense e nese lugar comenzan a brotar augas milagrosas. Ainda o día de hoxe está ali a fonte do apóstol na rúa do Franco número 5, en Santiago de Compostela. O descubrimento do sepulcro, amigos, a finais do século IX, será o desencadenante do fenómeno do culto a Santiago e da peregrinación a Santiago de Compostela. Bueno, pois con esta historia, lenda, ou como que irán chamarlle, terminamos a nosa audición de hoxe. Volvemos o domingo. Non sen antes recordarlles que o vindeiro venres a 7 da tarde esperamos a todos no patronato para a presentación do libro de Marisa Barrio. Venres a 7 da tarde. Pois queda todo dito. Ata domingo que ven. Ata domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.